cas vacas, tes a... Pero que me estás contando, Rodrigo, eu anduve cas vacas toda a vida. E como lle facías para tornar unha vaca? Dicía. E Quique Morales, como lle dirá ás vacas, Quique? Ti entendeste con elas, moi boas? Claro, que unha cousa é andar coas vacas. Coas vacas andamos máis ou menos neste país todas e todos, pero outra cousa é falarlles directamente, achegarse a eles e poder transmitirlles algo que elas, neste caso, como se chamaba a vaca, Sebas? Romana entenda. A verdade é que non sei moi ben por onde empezar, pero menos mal que temos aquí a un home, a Anxo. A ver como vos lo conto. Anxo é filólogo da linguaxe animal. Bueno, pois O sea, ti es quen de facerlle entender a Romana o que está pasando agora mesmo, que está no programa Quen anda aí, que vai pasar a tarde con nós. Sí. Justamente hai que falarlle Pois ala, empeza. con agarimo, tranquila, Romana, tranquila, que estás diante de moita xente, pero é xente toda tranquila, e ti és amiga nosa. Vale, iso tamén podo dicir eu, pero que ti presumes, se dis, se conta, isto é importante, que ti podes falarlle, igual que lle falas a Romana vaca, que lle falas aos porcos, ás pitas, aos cabalos e aos insectos. Eu e miña nai, en paz este miña avoa, a xente toda da aldea lle fala aos animais, e os nenos falan, por exemplo... Pero que se lle di a un insecto? Pois a barbantesa, por exemplo... E ti falas cos barbantesas? Claro que sí, faime caso. Pai, de verdade, Temos en directo un home que di que lle fala unha barbantesa, que é unha mantis, para que non o saiba, e que lle fai caso. Claro que sí. Bueno, vémolo logo, pero é maravilloso que esteas aquí hoxe porque quero que lle fagas un favor a Alex. Alex, aí o vedes, todo guapo, ben peiteado. Alex, ti hai uns anos non tiñas nin idea de que ias andar nas vacas, porque hoxe es gandeiro. Sí. Pero ti que eras? Futbolista profesional. Que? Futbolista profesional. Futbolista que? Futbolista profesional. E que fai por que es gandeiro agora? Bueno, era unha pasión que tiña xa desde neno, e, bueno, tiña a idea de que cando deixara a miña carreira poder dedicarme a isto. Vale. Podeslle, por favor, Anxo, dicirlle a Alex que o que lle ten que dicir a Romana para que estea tranquila? Pois eu vexo pola pinta que ten Alex que non fai falta decirlle nada, porque el ten o primeiro que hai que ter, moito amor polos animais. Se el se dedica á gandería e de pronto vai tratar as vacas é porque lles quere ben. Entón non ten que falarlles ben. Eu o que quero é que lle aprendas a falarlle as vacas ben, porque xa me contou que, bueno, leva un ano e medio nada máis de gandeiro e aínda non. Bueno, de contado baixamos os tres. E se podemos, bueno, vai ser doado porque ti dixe Romana baixa. Claro que sí, seguro. Bueno, xa está, non haberá problema, vémonos agora. Pois faláramos coas vacas. Que pasou? O noso Robert Redford galego. Este non é o home que susurraba aos cabalos, senón que lle falaba ás vacas. Anxo González, adiante, por favor. Adiante, Anxo, que tal? Hola, como boa tarde. estás, Anxo? Benvido. Moi boas. Como estás? Todo ben? Moi ben. Anxo González, que é filólogo. Iba a dicir Sí, filólogo algo retirado, diso, pero o filólogo non se retira. Nunca nos retiramos. Non, filólogo é o que sabe das palabras, o que sabe que significan as palabras, para que valen, que estudia as palabras. Claro, por exemplo, se Dixeno mal, estades se dixe mal, dimo, Moi ben, que estades falando de vacina en galego, Vacina. ven de vaca. A palabra ven de vaca. Por Grazas qué? ás vacas, porque ven de vaca, iso xa o explicará é verdade, despois o sí, doutor que sabe máis de su camín. Eu, Sí, como me comparado, dedico ás sí, palabras, sei que vacina, vaca. Porque unha vez deronse conta de que cas vacas Xusto, funcionaba xusto. tal, e aí ven a vacina, claro que sí. Bueno, isto de falar das vacas, a Rodrigo chama a atención, pero eu que eu botei toda a miña infancia, a ver se o digo ben, chamando as vacas, Moi ben. chamando as vacas. Claro que sí. Eu iba diante das vacas, chamando as vacas, cunha ajillada, e detrás iba meu abuelo co arado romano, traca, dalle a fálalle. É que o dixeches moi ben. Afálalles. A falar é chamar. A falar As vacas dínselles palabras, por iso é a falar é chamar. Entón, eu cando era pa diante era, ei vaca, e cando era, atrás. E darlle para atrás era taleixar. Ves? Que bonito eso. Sí ou non? El tamén foi, polo que vexo, un neno como a Balbino, o de Neiravilas, e como fomos moitos nenos labregos, que sabemos que a vaca é máis que un animal. A vaca para nós era da familia, porque nós vivíamos arriba e a vaca abaixo, e pola noite escoitábamos como resopraba, escoitábamos os becerriños berrar. Eu lembro ter o váter que tiñamos, o váter, daba directamente á cuadra da vaca. Á corte da vaca, A corte da vaca que estaba debaixo. Home, que A unha esquina, non daba no medio por si pasaba alguén. E por iso lles damos nomes, como a nós, todas as vacas tiñan o seu nome. Se era bonita, chamábamoslle Linda, se era así forte, Toura, Gallarda, e moitas, como lembras ti, pola cor. Sí. Aquí tiñas unha Rubia, amarela. amarela. Poste que co tempo cada vez se lle foi poñendo menos nomes ás vacas,
cando era máis pequeniño, acordo que todas as vacas tiñan o seu nome claramente. E últimamente vou por aí e xa vexo que... Non, que se perdeu un pouquiño, non? Agora, Dame esa impresión. Agora teñen o crotal e teñen o número. Sabes que notei tamén? Que agora as vacas son cada vez todas como máis iguais. Claro. E antes era Ales que anda por aí coas vacas, saberá o ben, eu teño uns irmáns que teñen unha granxa de vacas, os parentes, e claro, entras ali, e para min son exactamente as 200 e pico iguais. Antes non, na miña casa eran as 4, tiñamos 4 ou 5, as 4 eran completamente distintas, por iso era a amarela, a rubia, a moura, había Moura. Porque era negra. Claro, Pero- as cores. Eu creo que o que non cambiou, evolucionou igual, sí, pero creo que siguen sendo un animal moi icónico en Galicia, por todo o que lle aportou as xeracións pasadas. Daba calor, porque cando estabas debaixo normalmente tiñas o salón en riba, ou tiñas esterco o baño, tamén para producía tal. o esterco. Axudábache, dicías ti Roberto, co arado, axudábache a traballar no día a día. Dábache leite para comer ou para vender, dábache carne para... Mantiña moito unha familia, a vaca era casi o centro da familia. Por eso, Asa, coñecedes que hai un texto de Castelao precioso co que supón a unha familia que lle morre a vaca. Morre a vaca, lá se lle vai todo. A min era o que menos me gustaba, sacar o esterco. Ai, eso é duro, eso é duro. Sacar o esterco, pero sacabas o esterco, aquelo... A picaña había que arrincar. Nós chamámoslle rañica. Rañica. Que a rañica viña, tira co esterco, cheiraba de menos que estabas acostumbrado, pero Sí, era duro. Tirabas para arriba. Oye, pero mira, estamos teorizando moito acerca de como falar ya as vacas, como comunicarnos con ela. Que os parece se metemos xa unha vaca e pasamos unha clase práctica, non la de Anxo? E que non mete, terá que meter alguén que sepa. Bueno, temos aquí que Morales, non temos nada mellor. A ver o que dá feito Quique. Quique, atréveste. A ver, a vaca Entenderaste témola. con ela? A vaca témola, e ademais está moi preto onde estades vos, as portas do plató do estudo, pero... Roberto, acabas de dicir que ti cando eras cativo chamabas polas vacas. Sí, claro. Ah, pois xa está, chama ti. Para que estou aquí, chama. Bueno, eu podo chamala. No, que... Outra cousa é que veña a vaca, No, veña, vai. Chama, por favor, Roberto Vilar, como se chamando chama a a vaca? Romana. Romana. Romana, ven, Romana. Ei, Romana, ven. Igual Romana. non levantas ben así o brazo, igual non... No, é que eu creo que se me poña aquí a chamo, ela, xa. por moito que lle diga, vai ter medo. a día. Roberto, sí, aquí lle decías tamén, toma. Verdad. Toma! Veña, Toma, Anxo, por favor, toma. probemos con Anxo Toma, que o que toma. realmente sabe. Romana, toma. Falouche. Así, sempre Toma. con agarimo, sempre con cariño. Toma, Romana, toma. Bueno, un momentiño que agora Romana está facendo as súas necesidades porque quere entrar onde a vos xa ben perfecto. Veña, agora, intenta agora. Xa está, ela acabou xa. Toma, Romana, toma. Ven aquí. Toma. Vaca. Como vaya... Vas dicías hoy, ei vaca, ei vaca, ei. Ei vaca, adiante. Ou Romana ve, Romana. É que sabes de que me estou acordando ahora de miña aboa. Claro. Se me estou acordando de miña aboa. Ei vaca, ver. pasa vaca para adiante, pasa. Como non nos cheguemos un pouco máis, Romana non vai vir, Hai que falarlle, hai que falarlle. Poño máis, Hai que falar aí, disso. Verdad? A ver, estades a piques de convencela, seguide. A ver, Ei ben, ei ben. Maná. Ei vaca, vete. Ei. Ei vaca. Roberto recuperou hoxe a súa infancia. Eu era, teño que señor. reconocer que eu era moi malo. Graciñas, chamando Quique, vacas. graciñas, Alex, moi amable. Sí, señor. Ben, Romana. Grande ben, como un día sin pan. ben. Ala bonita. Que bonita é. É bonita, sí. Podíamoslle chamar tamén linda, Porque Anxo, cando se levaban no carro as dúas xungidas no carro, levando o carro das vacas, eso tamén se lle chamaba chamar as vacas. Ou Claro. Cando levabas co carro ou co arado era era chamar chamar as vacas tamén. De feito, cando empezaron a vir os tratores e sustituílo, eu coñecín xente que decía chamalo trator. Anda. Como se foron as Heredou a vacas. expresión. Eu a primeira vez que me deixou o carro meu avó, non era fácil levar o carro das vacas, as dúas vacas. non. Había que ir ca gillada, tiñas que picarlle nun lado para que fora Para que nun fora lado, tirando, picarlle para outro. Di unha curva, meteu un corno unha debaixo do xugo, Ostras. bum, e rompeu o corno. Eu cheguei á casa e diceme meu abuelo, que tal? E eu, ben, a vaca rompeu un corno. Pô, que malo pasei. É como lle decías cando querías tornala, que non fose para ali. Pasa Non para lle atrás, dirías, atrás. Ou vaca, ou. vaca, ou. E to, To to, no. Romana, to. Mira, ves? Funcionou. Ou vaca, ei, ou. Ostras. E mira para as persoas como se entender, Ves como entende, claro que entende. E cando lleguei para que parase. É que ás veces non é só a palabra, senón tamén como a dis. Para que parase había que dicir, ouá. Así, ouá. Sí, eu oio, ou vaca, E así ou para. vaca. E para que beba,
No, eso non sei. Pois para que beba, por moitos sitios dice aguch, aguch, ou aguichato, aguichato. E a vaca bebe, E acaba bebendo. e acaba bebendo. Por certo, igual que o galego é moi rico, e a veces en cada vila ou en cada aldea, a poucos kilómetros, a mesma cousa, chamase de forma diferente, a hora de chamar as vacas tamén influi. Por exemplo, no caso, podes chamar, na Mariña chamaríase dunha forma e igual na Baixa Limia doutra. Hai tamén. unha riqueza inmensa. Hai un libro que escribiu un veterinario que se chama Pedro Benavente, é un filólogo que é Jesús Ferro Ruibal, o do ben falado, aquel que sempre dicía abur, abur, ao acabar. Sí. Os dous saben moito deso, escribiron o libro da vaca, e aí recóllese todo como se di por todo Galicia. E hai unha variedade moi grande, pero hai palabras que se repiten, por exemplo, o gou, ou, é casi todo Galicia, ou o to, para tornar, o to dice tamén para outros animais, para as ovellas, que se lle di toperica, toperica, para que non vayan para ali. Ou se a vaca é pequena, eu non sei como lles chamades vos as vacas pequenas, nós chamámosles becerras ou así, e díxelles chicató, chicató, chicató. Ou unha xata, un Unha xata. xata. Cuidado co rabo. E o que se dicía, nós dicíamos, cando os piñamos as vacas xuntas no carro, dicíamoslle xungir as vacas. Exactamente. Xunguir, ademais hai que lles decir unha palabra para que se deixe poñer unha coa outra, que é ponte. Ponte. Dille ponte, ponte romana, ponte. Entón a vaca E deixa. sempre iban a mesma dun lado e a mesma do outro. Claro, porque cada unha xa estaba feita a andar a unha mau. Andaba a mau dereita ou a mau esquerda, pero había vacas que andaban as dúas. E sabes Entón que esas tiña? tiñan máis valor. Sabes que tiña? Eu cando iba diante das vacas, chamando as vacas para parar, e iba meu avó detrás, eu levaba aquí unha gillada, e as vacas levaban Os bozos. os bozos. Levaban como unha cousa de aramio Exactamente. para que non se parasen a comer. para que non se parasen a comer. Levaban como un bozal, como Anda. Sí, un bozo, sí. un bozo así cunha corda. Unha cordiña por aí para que non parasen a comer. Pero a mí para que tamén me andasen. daba pena porque eu levaba unha vara e estaba lles dando seguido aquí. Meu abuelo berraba, taleixa, taleixa, e eu daballes así seguido. E, Pois para eso están as palabras, para darlles máis palabras e menos vara. Pero é que se lles pegaba, as Sí. vacas dábase moitas E había mareadas. xente que abusaba do aguillón que iba na punta da aguillada. Ai, pobre. Meu pai Levaba neso, por unha exemplo, punta, non. Unha punta de Unha aceiro. punta Claro, así clavábase, afiada e cravaban ya para que... Eu lembro unha persoa que tiña unha burra e andaba ca aguillada e tiña o lombo a burra medio comido de darlle coa aguillada. Pobriño. E mira, e Anxo, ti sabes, era costume no resto de Galicia, porque na miña zona as vacas levaban, sobre todo de inverno, de verão tamén, unhas mantas en riba. Sí, nalgún sitio, mira, na miña Levaban terra unha ali, manta cunha corda que iba aí amarrada á perna. en Carballedo, na miña casa, nunca lle vin poñer unha manta a unha vaca. Nas miñas todas. Ostras, mira, está vendo a outra vaca, claro. A Claro. outra está flipando, está vendo a televisión, dios, compañeiro. Pois sí que ven cores. Pois Claro, claro. como salte para ali. Lía de carai. Oye, o que nos falta aquí é que sempre que falamos de animais, estou pensando, ti Anxo, a primeira vez que ves, nós tiñamos aquí un experto en animais, bueno, e ainda o temos, o que pasa é que hoxe non está aí conosco, pero eu sigo mogrando del. Roberto, preguntamos a Otavio a ver que sabe de vacas. Home, claro, Octavio Villazala ainda está aí está. Ainda vive. Que tal, Otavio? Boa tarde a todos, pois estou feliz porque eu cada vez que vexo un animaliño, pois eu estou encantado, é o meu mundo. E aparte hoxe estamos cun animal, a ver, todos os animales son magníficos, pero este para nós, no? para os galegos é un animal especial, non, Octavio? Canta fame quitou, canto calor nos deu, cantas habitacións encheu de calor e canto amor nos deu, non? E a min, eu que fui un home que non me criei... Eu tiña un complexo cando eu era pequeno, que os meus amigos todos tiñan animais e eu non tiña. E eu, fixadevos, porque lonxe de parecer que eu fora o que vivía mellor, eu me sentía diferente, me sentía mal, porque non tiñamos ningún animal. Hasta que miña nai, que era unha amante dos animales, criou galiñas, que depois un porco que non deu matado nunca, aquela era unha cousa tal. Pero hoxe me acordo de que cada vez que vía unha vaca, un porco, un becerro ou calquer animal, sempre me achegaba. Eso foi algo que na miña vida, desde pequeniño, ovellas, cabras e todo. E falando precisamente deste de chamar, non chamar e todo máis, hai tamén a chamada dos cas, que a min gustaba moito, porque cando os meus amigos me ven que ando cos animais, cos cas, pois eu falolles así, non? Vai tomar aí, por exemplo, vai tomar, toma. Eu falolles así, en serio, toma. Claro, Anxo, o que dicías ti antes, non? É importante a palabra que dis, pero O ton. debe ser máis importante ainda o ton, non? O ton é que o animal coñeza a voz, te coñeza, eso é o todo.
Por iso hai xente que ten palabras, todos temos unha avoa que decía unha palabra especial para un animal, porque inventara ela e a ela Era funcionaba. facía de caso, claro. Ti coñeces unha palabra, creo que esta vaca que está preñada, verdade? Entón non pasa nada, pero cando as vacas están para ir ao boi, hai unha palabra que se lles pode Sí. dicir. Eu sabía. Axóache. Cuis. Bush. Cuis, nós. Vos cuis, Cuis. ves? Cuis, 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 cuis. Pero cuis. ves que as dúas acaban Cuis, cuis, Así cuis, que o cuis. importante é os bush, Ma- cuis. mira, Sonoridade. Tiña completamente olvidada esa palabra. Completamente olvidada, pero cuis, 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 señor. cuis. E Cando íbamos ao funcionaba. boi, cando Funcionaba, para claro. que as montara o boi, vamos, Claro. sí, era así. Pois outro día teremos aquí un boi e facemos un festival tamén coa Romana e co boi. Que normalmente funcionaban por os dous, pero aquí bois só tiñan os máis ricos. Claro, non... Porque o boi, claro, o que se necesitaba era a vaca. Pero eu que coñezo familias que tiñan bois utilizaban indistintamente pro boi e pa vaca. Cambias Mira. boi por vaca e punto. E Octavio, aproveitando que estás aí, que tal está o teu can Fusco? Pois o meu can está pasando de unha maneira, a ver, por non dicir de unha maneira natural, pois está pasando a súa última temporada aquí na Terra. E está malín. Xo, moitísimas gracias, eu tens que volver máis días, porque, sabes por qué? A mí me dá moita pena, me magua palabras que se van perder no colectivo, pero nun mesmo tamén, non? Eu que sei, na miña zona, que lle chamamos aos nenos, chamamos pícaros. Pícaros. Para dicir un bico, dicimos, dame un chucho. Ese tipo de cousas que forman parte de nós, que se van Por iso os perdendo. medios de comunicación aí Claro. tedes moito... Pero tens que volver un día, Claro, e igual para- que hoxe falamos das vacas ou dos Pois animais, falamos de outra falamos cousa. de outras cousas e recuperamos o que é do parte de idioma. nós. Cando vos queirades. Pois moitas gracias, vaya. moitas gracias Anxo, moitas gracias a Romana, moitas gracias Sebas, moitas gracias. Sebas. Octavio, temos un vídeo para ti. Bueno, para ti e para Fusco. Bueno, un vídeo, vou vos dicir unha cousa,